Isto trátase dun ciclo formativo que se desenvolve alrededor do instrumento, neste caso do saxo, pero aparte destas actividades, aquí no Conservatorio, durante este mes de maio, teremos algunhas actividades máis, como pode ser que tamén termina o curso de frauta, ou de aula galega tamén de frauta, tamén o de música antiga. Teremos audicións o vindeiro sábado e o vindeiro domingo, o sábado ás 7:30 e o domingo ás 6, e as audicións estarán protagonizadas tanto polo alumnado, que asiste regularmente ao encontro, como polo profesorado que ven impartir este encontro, que neste caso vai ser Xavier Casal, que é profesor no Conservatorio Superior das Illas Baleares, e o pianista Takahiro Mita, que é profesor no Conservatorio Superior de Música de Aragón. A parte destes dous profes e artistas, estará tamén Roi Barros, que é un saxofonista que tamén foi parte da aula, como estuvo de alumno na aula nos seus comenzos, e que agora desenrola a súa carreira como técnico reparador de saxofóns. Ademais destes encontros, o Conservatorio está inmerso na preparación das probas de acceso tanto para o grao elemental como profesional. Os accesos aos conservatorios para cursar estudios oficiais de música realízanse sempre a través dunha proba de acceso. Entón, está aberto o plazo hasta o día 22 de maio. O trámite hai que efectualo, hai que realizalo a través da páxina web do Concello de Ribeira. Despois, o calendario de probas, temos o 10 de xuño a proba a primeiro de grau profesional, que comenzará sobre as 4 da tarde. O 11 de xuño vai ser a proba de acceso a primeiro de grado elemental, que comenzará sobre as 4:30 da tarde. E o 17 e 18 de xuño vai ser as probas de acceso tanto de grado elemental como grado profesional a outros cursos. E tamén comenzaremos ás 4 da tarde. O prazo de presentación das solicitudes remata o 22 de maio e a matrícula deberá realizarse exclusivamente a través da web do Concello de Ribeira.